Di o profesor que cando acabemos o exame podemos facer debuxo libre. Ah, podes debuxar unha nave espacial? Sí, é debuxo libre. E un extraterrestre? Sí, é debuxo libre. E facendo autostop? Sí, é debuxo libre. Pois te lo dito antes. Vou dibuxalo con 2 pulgares en cada man. Casi me vuelvo tola. Tuve que repasar las operaciones 1000 veces y creo que me fixen un pouco lío pasando de litros a kilómetros. Como que de litros a kilómetros? Eso te lo mal fixo. Os litros e os kilómetros son unidades completamente diferentes. Pois ten lógica. Se un litro pesa 1 kilo, entón 1 kilómetro debería pesar 1 kilómetro. Os litros miden volumen e os kilómetros miden distancia. Pero imagina na vía sen coche. Se eu teño 10 litros de gasolina, con iso podría facer 10 kilómetros. Ti estás fatal. Luis, eu estou preparando a recuperación. Luis, a ti que te pasa? Levas Murcia todo o recreo. Xa cho digo, está enfadado comigo porque non lle dixen a resposta dun problema no exame. Pero é que non podía porque... Eu creín que éramos amigos, pero non. Es unha egoísta. E debírame un cumple, xa nin falamos, xa non estás invitada. Ni bolos, ni torta, ni nada de nada. Desde los tiempos más remotos, Galicia ha tenido una identidad propia que ha ido configurando un territorio singular. Un territorio con una fuerte personalidad. En el que hasta la climatología se convierte en un rasgo distintivo. Xa non estás invitada, nada de bolos. Pois ti non estás invitado ao meu debuxo. Oxalá desapareceras.
pasando? Onde está Luís? Pero, Ana, que che pasa, muller? Que Luís desapareceu, e a súa mesa, e a súa carpeta, todo. Pero de que Luís falas? O de mantemento? Non, Luís Matos, o noso Luís. Estaba sentado aquí fai un momento. Ana, nesta clase nunca houve un Luís. Pero, como pode ser? Hoxe mesmo pasamos lista pola mañá e ele levantou a man. E non quería facer o exame e traía unha camiseta rosa. Pois mira, esta é a lista. Onde vesti un Luís Matos? Vou chamar a conserxería que te fagan unha tila. Non, terá sido un pesadelo, estou ben. Perdón, estou ben, perdón. Luís. Falo contigo. Claro que o faz, o estás facendo, pero só quero que me escoites. Tampouco te escoito. Ves como si? Claro que me escoitas. Quero que sepas que non vou a ser mellor amiga por axudarte a facer trampas, pero que estou aquí para todo o demais. E que nunca te esqueceré.